Prácticamente intransitable é como se atopa a única estrada que dá acceso á aldea de Valdriz, no concello ourensán de Cualedro. Os veciños queixanse de que hai servizos como de axuda no fogar que deixaron de ir debido ao mal estado da vía. O motivo é o continuo paso de camións de gran tonelaxe que están a retirar a madeira queimada do monte. Son as dificultades que teñen os veciños de Valdriz para entrar ou sair da súa aldea. Este non hai maneira de para andar. Isto cada día colles máis baches, cada día hai máis, cada día hai máis. Sabes, filingranas por todos os lados. Un veciño aí do pueblo pinchou unhas rodas, xa. Nós de momento non. Nós de momento non. Pero isto sabes a situación. Porque non se pode salir co coche, porque por aí xa vistes vos. E a única salida que temos é a entrada. O pueblo é para todo. O firme do vial duns 3,5 km de longo prácticamente desapareceu en varios treitos, deixando casi incomunicados os veciños. Teño que ir facer curas e agora vou a Xinzo. Temos que ir a Pasos de Tortuga. E se tes unha urgencia, que faz? As ambulancias non veñen, non ven nadie. Que facemos? Se ten que ir a un médico ou algo, que fai? Sale en avión. Porque non hai tienda, non hai nada no pueblo, entonces hai que salir fora. En Valdriz viven unha vintena de veciños, a maior parte xente de idade avanzada que xa comezou a perder servizos por mor do mal estado da estrada. Celsa trasladouse á aldea para cuidar dos seus pais. Que pasa? Que tes que ir a Verín ou tes que ir a Xinzo e telos que deixar solos, porque non tes outra alternativa. Porque a chica que ven a cuidalos dice que mientras este así a carretera, pois ela que se nega a vir porque estropea o coche e que non lle compensa vir aquí, porque a mellor son un arreglo, pois, que sei, de 800 euros ou reventas unha roda ou incluso tes un accidente. Entonces, pois dice que ela mientras este así a carretera que non ven. O pan ainda ven. Ahora, os outros coches que veñen de os peixes, nada, eso non ven nada xa. Por que? Por a pista. Está todo feito, se hai unha urgencia ou cualquier cosa non está pasado, está todo unha calamidade feito. Toda a pista toda feita. Un vial que estaba en perfectas condicións ata que comezaron a circular por el camións de grande tonelaxe cargados de madeira que están a retirar as árbores queimadas do monte. Hasta 50 camións diarios. 50. De arriba de Vences, de aquí... imposible, é imposible. Viñeron aí atrás e botaron unha jaraba, pero nada, non vale para nada. Dima, se fora arenilla ou fora, pero que lle botaron uns pedruscos que che estropea os coches todos. E a xente non che ven ao pueblo por eso, porque está intransitable. A chuvia dende o concello atrasou o arranxo parcial que teñen previsto levar a cabo nos próximos días, pero non poderán acondicionar ben a estrada ata que rematen din de retirar toda a madeira.